Recordo, na miña casa houve sempre electricidade porque meu abuelo materno, que vivía no pueblo do lado, tiña instalado un muiño e no propio muiño tiña un alternador que conectaba de noite e suministraba de enerxía a 5 ou 6 casas dali do pobo onde nacín eu. Posteriormente, pero a unha distancia dunhos 3 kilómetros en línea recta, pero xa no río Azúmara, porque este era un regato que desemboca no Azúmara, montou unha instalación para producir electricidade. Con esa electricidade suministraba ao pobo de Coto de A, a Viladonga, a eles e os que tiñamos en Lourixe, con un sistema moi curioso, porque o caudal de auga do río, a presa que tiña, non permitía ter funcionando o alternador permanentemente. En inverno sí que podía, pero de brao non. Entonces tiña un sistema de roldana polos postes de transmisión, postes do tendido eléctrico, tiñan un terceiro cable de aceiro que con unha manivela desde o domicilio, vamos, desde onde tiñan o muiño, pois encendían, abrían e cerraban a auga co que se iniciaba e se cortaba a produción de enerxía eléctrica. Meu avó e meus tíos si eran uns adiantados nese tema, aunque eran labregos, pois si eran uns adiantados. Eu tiña un tío, que era meu padriño precisamente, que se dedicaba a montar aparatos de radio e non fora a ningún. Fixera un curso a distancia, pero montaba aparatos de radio, conserva e miña irmá e funciona. Recordo como espectáculo que medio pobo fora ali o día que Martín Bamontes ganou o Tour de Francia. O sea, esa foi a expectación máxima que recordo en torno a ese aparato de radio. E despois o diario era a escoita de discos dedicados, e demais, que había unha dedicatoria de 20 minutos para 4 minutos de música. O sea, que era o típico daquela, o que lle chamaban o parte, que era as da noite, era o diario da Radio Nacional de España. Despois, eran eso, había... A miña irmá era moi de escoitar novelas radiofónicas e tal. A mí eso xa non me gustaba demasiado, pero a parte musical sí me encantaba. Sí, efectivamente, había o repicar nas procesións, porque en calquer acto litúrxico importante que houvese, como podía ser ali a festa do Sagrado Corazón, a festa de Corpus, as patronais, o día de San Pedro incluso, entonces saía a procesión polo atrio da iglesia e había o repique de campana, das dúas campanas que hai. O sea, que non sei como repicala non tiraron o loureiro que ten encima a torre. Pero, despois había o toque de difuntos, que eran 3 toques da campana grande e 2 da campana pequena para varón, e 2 e 1 para muller. Matábamos, mire, recórdome perfectamente que a matanza era a medias co amo. Medias, bueno. Se había 5 ou 6, polo general eran máis de 6 porcos para arriba. Bueno, cebábanse con nabos, patacas e castañas, pero as castañas máis ben as comíamos nosotros. Landras, que é a bellota, landras íbamos, que xuntábamos, hasta viñámoslas vender aquí a Lugo, a plaza de Comandante Manso, que nosotros chamábamoslle a plaza da palla, a Comandante, porque viñamos tamén vender aí palla, porque daqueles tempos, dentro da muralla, cebábanse porcos, dentro da muralla cebábanse porcos. E aí viñemos e despois, para estender a erva, dicía meu pai,
marchaio, que estendeu a erva, que caíse encima da gadaña, porque non dormiéramos toda a noite. E aquí nos ten. Antes había, polo general, ou ás 5 ou ás 6. Empezaba a festa, hasta as 11, e despois cenábase. E despois ás 12 ou á 1 empezaba a verbena, hasta as 3 ou ás 4. Por exemplo, Nadai. Eu recordo perfectamente como se fora hoxe. Viña a Guardia Civil e levantaba a verbena porque a Guardia Civil quería ir que había cuartel en Gomeán. Bueno, e quería levar, recórdome dun ano como se fora ahora mesmo. Foron onde a Tella, que a Guardia Civil quería levantar a verbena. E ven en pijama Tella ali, ven en pijama, e a Guardia Civil e a música tocando hasta as 8 da mañá, que daquela había un coche que lle chamaban os burozos, a línea, que estaban en Santo Domingo, onde o Banco Hispanoelí tiña onde daban os billetes, ali chamaban os burozos. E salía ás 8 da tarde. E ali estuvo, e nas 8 levantaron antes porque a música marchaba no bus, que non tiña coche, claro, ou tiñan en bicicleta, porque daquelas bandas andaban todas en bicicleta, e cada un co seu instrumento ao lombo nunha funda, ou de maón, ou de pana, pero ao lombo todos, andando. Bueno, os mozos o que tiña a palabra dunha rapaza, non? Xa dunha festa pa outra, porque lle pedía palabra á rapaza se a podía acompañar. E dicía que sí, pero sempre había aqueles que metían a pata. O sea, e iba a sacar. Despois xa se deu, puñanse letreiros, prohibido pedir la pareja. Xa non a podía ir pedir ao outro. Me permites? Non, non se podía. Mira, daquela íbamoslle andando ás verbenas. E cando viñamos de volta, pois ainda o pasaba ben tamén cas rapazas. Eu recordo que dicía así, esa hora quixera ser malo. Dicía el, e de tú tranquila, mulher, que eu son un santo, pero é así. Dicía, esa hora tú quixeras ser malo, porque íbamos atrasados dos demais, non? E aí había de todo. E había veces que o pasaba ben. E dixe, non, mulher, non te preocupes, que eu son un santo, pero é así. Pasouse ben, daquele era así, e agora é asado. Este non é o mundo que eu fixen, pero, como lle preguntaron a un tolo, eto como vencerías o mundo? E dixo o tolo, índose con el. As festas, pois era, mire, unha no pueblo de Lindoso, o 15 de agosto, o San Antonio diante da nosa casa no pueblo en Begagrañas. Despois era, onde había máis, a do Cebreiro, o día 8 e o día 9 en setiembre. E había por aí cerca, en Zanfoca tamén había o San Martín, por aí ao redor había festas. Antes había unhas músicas moi bonitas. Había unha en Paderni, que aquela tocaba las arenas, aquela non sei como se desfixo, porque aquela era chamada para todos os sitios. Tocaban moito mellor antes que tocan agora. Agora casi, xa somos maiores, pero os maiores non entendemos xa o baile. O baile, os novos sí, que lle dan dunha maneira que, con tal que lle salía ben, xa está. Pois divertíanse moi ben todos, e nos divertíamos todos, pero sin maldad, nin o que hai agora, porque agora, en vez de facer o dereito, fan todo ao revés. Bueno, daquela bailabas así, agora é de outra maneira, así que vamos facer. Cando se andaba, que era o carnaval, si, andábase con moita tinta. Acórdome que había unha señora que tiña como un foleco destes, que era unha piel dunha ovella curada. Entonces furaba a buraquiños, e metíalle un pouco de fariña
e agarraba pola boca, e o que se arrimaba dáballe con aquilo na espalda e puñía todo blanco. Eso sí, que son cousas que se acordan moito. Aunque un era novo, pois acordanse, sí. E do resto xa digo, bastante bien. Xa era no carnaval. Unha vez roubaronlle un burro a un... Non nos roubaron, colleron, e taparon-no de neve. Taparon-no cunhas desas ramas e botaronlle neve por arriba. O burro ainda estuvo 2 días tapado de neve. E vi unha nevorada que lle clavaron un pau de luz con un santo de palla arriba e estuvo 15 días. Estuvo clavado na neve e non caiu. Iso era polos carnavales, polo entroido, así era cando se facían estas bromas. Pero eran bromas que naide se enfadaba. Eran bromas que eran do carnaval e facíanas así. E naide non había enfados, non había mal humor. E agora eu creo que hasta non admiten unha broma, se dices unha broma non. O cocho era máis polo carnaval, a cachucha, o lacón, o morrito, que é moi rico o morrito. E cousas así, e facíase pola noche buena tamén a repollada, con bacalao. Si, cousiñas así, que deso acórdame, pero normalmente como eran as comidas totalmente non te recordas tanto. Cando íbamos polo suministro a Piedrafita, que nos daban un suministro que era un azúcar negro e era pan de maíz. E que máis era? Non sei se era un pouco de aceite, non sei que daba. Aceite de maíz, creo que era. De maíz, me parece que era de maíz, non quero aseguralo. E deso sí, destas chiquilladas así, acórdome bastante. O que as miñas irmás non se acordan, porque son de atrás, claro, non se acordan. Eu era máis maior que elas e acórdome así desto, pero elas xa non se acordan moito deso. Xa viviron noutro mundo máis de outra maneira. Eu neso parece que foi mellorando o mundo e vai para arriba a ver o que nos pasa agora. Un tío meu, por tradición, que era dunha familia de curas, era cedreiro e facía velas. Miñas curmás e máis eu, o noso deporte favorito era facer dedís cando non nos vía o tío no depósito onde el fundía a cera para facer as velas. E seguramente que sería unha candela, unha vela daquelas, as que trouxemos a Saavedra. Un recordo moi grato, por certo, tanto dunha cousa como da outra. Ainda hoxe me aterrorizan e din que o lobo non é tan fero como lle pintan, pero agora nos alrededores de Vilalba empezaron a aparecer lobos outra vez. Eu estou pensando o día que aparezan polo centro da cidade como apareceron en Barcelona os xabaríns. En aquela época, alrededor dos pais, que non sei se afortunado ou desafortunadamente non existía televisión, pois polas noites contábanse contos de aparecidos, de lobos, da Santa Compaña, transmitíanse historias dos familiares antigos. Bueno, era outra concepción distinta da vida. A televisión tamén tivo moitas ventaxas, que universalizou un modo de comportamento para a xente, xa foi unha ventá, unha fiesta aberta en todos os fogares que contribuiu moito á evolución da xente, pero tamén fixo que se perderan moitas destas tradicións. É dicir, que hoxe os meus fillos xa non tiven a oportunidade de contarlles pois toda esa serie de historias que me contaran a min, pero sí que eran cousas interesantes e case sempre terroríficas. Pois si, a Santa Compaña, si, polos camiños para ir de noite, ainda hoxe me impón. Tamén recordo cousas que contaban, por exemplo, de se concentraban moitas pegas ou moitos corpos en riba das casas, que eran malagoiro. E, bueno, ainda hoxe, cando vexo as pegas ou os corvos, ainda non me dan boa espiñada. Esas cousas quedan marcadas para sempre. Digo que quedan marcadas para sempre, polo menos no subconsciente. Bueno, pois, lóxicamente, que era o San Ramón, era a Santa María, que son a finais de agosto e comezos de setembro,
E, bueno, para os nenos, pois, era algo moi interesante. Cando estábamos na escola tiraban os primeiros foguetes, pois xa para nós era un motivo de ledicia. Despois aquelas verbenas, o barriga verde, o que nós chamábamos os caballitos, que eran as atraccións da época, pois todo eso para os nenos era un atractivo moi interesante. Tive unha oportunidade de recordar toda esta serie de cousas porque hai 2 anos nomearonme pregoeiro das festas do San Ramón, mantenedor dos xogos, ese tipo de concurso de xogos florais que fan en Vilalba todos os anos, e tive unha oportunidade de recordar parte desas vivencias infantís e para min realmente son moi gratas. E despois había outra festa, ou outras 2 festas, cun era do San Cristóbal, donde os que tiñan coches e motos xa unha semana antes dedicábanse a decorar o coche ou a moto para ir á procesión do San Cristóbal. E despois as da San Roque, que na Rúa Nova de Vilalba, pois era unha festa moi popular. E desas teño unha lembranza pois, moi curiosa, moi entrañable, que deixou fondas pegadas en min. E ainda hoxe en día, cando podo, acudo. Ramallo fue gran amigo mío, con tener una distancia de edad. Ramallo era un tío curioso. Venía para Lugo y traía un maletín, y dentro de ese maletín traía la muda interior y tal, las cosas, y traía un despertador. El despertador quedaba en él cerraba el maletín, le ponía el candado y lo dejaba allá a lo de los tipos y se marchaba. Marchaba a cenar o dormía fuera ya en el Paramés, tiene dormido y tal. Y cuando llegabas a la redacción, pues todo el mundo decía, ¿de quién es ese chisme? Pero no, ahí dentro hay una bomba, hay algo. Era cuando del grapo y todo aquello. Dejaba el maletín con el despertador encendido, ¿no sabes? Abierto. Y claro, ¿quién le tocaba al maletín? Pues sacarlo de ahí, que no sé cuándo, además esto era un armadanzas. Sacarlo para allá, para el patio de la muralla, que esto es una bomba, que esto es el carajo del Dionisio, que siempre hace cosas de estas y tal. Y efectivamente, era Dionisio, y nos dejaba toda la noche con el despertador encendido, tiqui, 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 y estabas en la redacción, todo callado, a lo mejor, menos el teletipo, que ya tenía su cajetín aparte, y sonaba, y lo oíamos con un miedo tremendo, y hasta que ya se supo que lo hacía de coña, para meternos miedo. Pues nada, nadie se atrevía a decirle, Dionisio, llévate el maletín de ahí y tal. Sí. Pues a Dionisio Ramallo Fierros también le tengo mucho. Don Camilo García Trelles, también lo entrevisté. Y a otro que me costó trabajo entrevistarlo, pero lo entrevisté, y fue con motivo del Puente de los Santos. Y el motivo que yo le buscaba era que me dijese, porque hubo un pugilato en Ribadeo y en Oviedo, para ver por dónde debía de pasar el Puente de los Santos, más arriba, más abajo, cerrando la ría, diciendo, bueno. Y resulta que en Castropol, el Peñón de Gibraltar, llamaba yo, en Castropol, pues donaban los terrenos, lindando ya con el mar, unas señoras que eran 2 señoras solteras, donaban los terrenos para que se hiciese el parador de turismo allí. Pero también los donaban en Ribadeo para hacerlo desde otro lado. Y entonces yo me dije, tengo que hacer una entrevista a don Gabriel Arias Salgado, que era el ministro de Información. ¿Y cómo vamos a hacer? Pues muy bien. Está Triviño de médico en Vivero, de estos de verano, ¿no? El médico de asistencia de veraniega. Y vamos a ver a Ramón y le decimos, cuando vayas a la casa de los Arias, tienes que decirles
que vai ir a Mieiro a hacerle unha entrevista a don Gabriel. Bueno, estuve varios veranos, hasta que lo enganché, y me dejaron pasar a su casa, me sentó, y yo las preguntas que le decía, yo le decía, yo no le voy a molestar con cosas canciosas, le voy a decir cómo me justifica usted haber hecho, o mandado hacer, o comprar o dirigir el parador de turismo, ¿cómo lo hizo usted en Ribadeo y no lo hizo en Castropol? Que Castropol es mucho más bonito, lo vemos desde aquí y parece el Peñón de Gibraltar. Y efectivamente es así. Entonces me dijo, pues lo voy a decir con dos palabras. Porque la costa gallega, vista desde Asturias, es un asco. Y la costa asturiana, vista desde Ribadeo, es una preciosidad. Bueno, pues recordo o racionamiento, que recordo ver as cartillas de racionamiento na casa, aqueles célebres cupós. E a xente da aldea que tiña produtos, por exemplo, o pan, que o daban no racionamiento tamén, pois cambiaba en Lugo, cando viña a coller coa cartilla, cambiaban xeralmente o pan e o tabaco, donde non fumaban. Por outros produtos moi necesarios na aldea, que recordo na miña casa, miña mãe, por exemplo, cambiaba o pan por xabón, porque tiña o pai e máis un tío abuelo na casa moi maiores e tal, eso requería moito cambio de sábanas e moito cambio de roupa, e necesitaba xabón. Como non había, pois cambiaba por pan e máis por tabaco, que non se fumaba na casa. E os restos paisanos da aldea pois facían igual, para pagar outras necesidades, pois se necesitaban o aceite tamén se cambiaba, porque estaba a grasa do cerdo para utilizarla nos fritos e nos asados, pois era o que se usaba. E era unha política así de autoabastecimento que cada un iba salindo como podía. Decían os romanos, cando chegaron por aquí os cronistas romanos, decía, son moi bárbaros, non consumen aceite. Pois era verdad, na miña aldea non se consumía aceite nada máis que para unha necesidade. O sea, que hasta que chegados os anos 80, pois ao mellor o 80% da xente da aldea consumía grasa de cerdo e non consumía o aceite pois, ou non o mercaba, agora que despois de que pasara o racionamiento, ou cambiaba por outros produtos. Na miña casa, pois, xa se dixen que había dúas casas, unha do caseiro e outra nosa, estábamos todos mezclados e tal. Cando chegaba a noite, os pequenos se podíamos escapábamos para a casa do caseiro, porque ali contábanse contos deste tipo. Era xente que viña de lá das aldeas máis remotas de Friol, de Carballo, de Nodar e de por aí, e traían moitas lendas que había por ali. Do lobo, bueno, contabanche os lobos e os gaiteiros e os astres, pois lendas a diario, contos a diario. Ali nos viña a buscar moitas veces miña mãe para mandarnos para a cama. O sea, que contos deses, e da Santa Compaña igual, unha noite desas de inverno que silbaba o vento, pois xa decían noite de lobos ou noite de coruxas. E así nos íbamos familiarizando cos temas da aldea. Cando os cazadores salían de caza e cazaban lobos, había xente dedicada a eso, chamabanlles lobeiros. Entón, pois, ao mellor se collían os lobos grandes e malos pequenos, vían os que os cazaron, colgados todos eles nun pau, con un diante e outro detrás, e viñan pedindo unha retribución a todos os da aldea, e todos daban, tanto para zorros como para lobos, contribuíase ao cazador con ovos.
Era unha cousa establecida. E eu non conocín xa xente dedicada á caza de lobos única e exclusivamente, pero nos relatos de xente bella da aldea, coa que me gustaba falar, un muiñeiro que había ali no muiño dos da Ponte, onde se contaban moitos contos, pois decíanos que viñan eses lobeiros, viñan vestidos, era xente que asustaba un pouco, eran moi barbados, viñan vestindo chalecos de pel de lobo e tal, e dedicábanse a eso, e preguntaban onde había, onde se fixeran danos e tal, para despois dedicarse a cazar, para pues, recibir unha conversación. E non só pasaban pola aldea onde mataban os lobos, sino polas de todos os alrededores. Porque é verdad que o lobo recorría moita, o radio de actuación dun lobo é de hasta 30 km. Pois eles facían ese percorrido. Eso era como unha algarabía, unha alegría en todo, porque además había unha cantidad de xente traballando e todo o mundo andaba contento, e cantaban, e ríanse, contaban contos, polo que se rían de ser picantes, porque eran así, de chistosos, eu que sei, tiñan todos festa, todo era unha festa, pero nosotros éramos pícaros, entón andábamos correndo un lado para outro, mirábamos, observábamos, víamos, e aquilo era un bullicio a pesar de que era un traballo duro, porque polvo, calor, había, no mes de agosto, por exemplo, as mallas, non? E despois de aí, en Pedrosa solían botar bastante tempo, en outros sitios, pois ao mellor collías na casa en Vieiro, por exemplo, na casa de miña tía, tamén facían a malla, como non era tan grande, pois ao mellor se facían no día 2 ou 3. Entón, así, como íbamos para ali, pois recorríamos as outras, que viñan sendo todas igual, todos tiñan a mesma historia. Parábase no medio, dábaselles pan e viño, claro. Repartíase pan, repartíase viño. En eses medios a xente, bueno, poñase un pouco contenta tamén, e cantaban, eu que sei, unha festa. Sí que era unha festa, era. E na esfollada era igual. Se poñían no portal da casa de Pedros era enorme, chegaban as espigas, chegaban hasta o techo. E a xente poñese toda así ao rededor e viña a esfollar e a cantar e a contar contos, cada cual máis difícil, ou máis serio, ou máis alegre, non sei, e hasta que se acababa a pila non se levantaba un dos asientos, despois ala a comer e non sei, e pa cama, porque eso sempre era despois as anoiteceres, cando se poñían a esas cousas que se acababa e prolongábase na noite. De como facían o proceso, no, eso teño yo oído a miña madre porque si o facían tamén. Pero de miña abuela, si, é da lana, de limpar a lana, tiña unha serie de cousas para rascar primeiro a lá, preparala ben, poñela limpa, e despois había que facer a lana, claro. E pasaban en uns largos na roca, no envolto no... como se chama iso. E despois pasaban para facer madeixa, e o lino, pois, da mesma forma. O lino tiña moito traballo, penso que sería peor que ela. Non recordo, só me acordo, me quedou unha vez gravada que me quedei cortéme con un cristal, e como non estaba o médico, o que me fixeron non había material como hai agora, que todas as casas pois habrá un algodón, hai un esparadrapo, hai un alcohol ou unha auga oxigenada, non? Entón non había nada deso. Entón, que facían? Colleron, limparonmo con auga e buscaron desas arañas que teñen a telaraña gorda, moi gorda, andaron entre os muros que había, a ver se encontraban desas telarañas para poñerme no eso, porque para poñerme unha cousa suave, non sei para que era, porque non sei para que sería. E claro que me puxeron, despois vendaronme con os trapos aí, pero deixaronme eso aí. Cando veu o médico, mirou, sacou todo e puxo ao xeito dele. Pero, mentras tanto, puxeronme eso.